¿Cómo están ustedes? ¡Bien! Empezó Entroido 2021. ¡Sí! Levamos un ano enteiro metidos todos na casa. Agora chegou febreiro e temos ganas de marcha. Este ano non nos veremos no auditorio nin polas prazas, pero Entroido celebraremos, aínda que sexa nunha pantalla. O Entroido xa chegou e non perdemos a alegría. O Entroido xa chegou, celebraremoslo na cociña. O Entroido xa chegou, disfrázate con mascarilla. O Entroido xa chegou, queda na casa coa tua familia. E pode que se vaya o COVID ou Messi do Barcelona, pero seguro que ninguén bota a Pantoja de cantora. A nova Ponte do Burgo quedou feita unha chulada. Recórdame pola noite ao palco da Panorama. O Entroido xa chegou e non perdemos a alegría. O Entroido xa chegou, celebraremoslo na cociña. O Entroido xa chegou, disfrázate con mascarilla. O Entroido xa chegou, queda na casa coa tua familia. O que quero é bailar. O que quero, coa no equivocar. O que quero é disfrutar. O que quero, volveremos nos xuntar. O que quero é bailar. O que quero, coa música que empozar. O que quero é disfrutar. O que quero, volveremos nos xuntar. O Entroido xa chegou e non perdemos a alegría. O Entroido xa chegou, celebraremoslo na cociña. O Entroido xa chegou, disfrázate con mascarilla. O Entroido xa chegou,